Ben, bos días a todos. Paso a dar conta do aprobado hoxe na Xunta de Goberno celebrada a primeira hora da mañán. Tedes, como todos os venres, aí o resumo. Hasta o punto 9 son licenzas sin máis cousas que salientar. No punto 9 facemos devolución das cantidades entregadas a conta por parte de dúas empresas para o desenvolvemento das parcelas BB5 e BB2 do SUM Ponce do Castiñeiriño, executando unha sentencia do ano 2015 do Xulgado de Primeira Instancia de Santiago, que en total son 60 e poucos mil euros. Do punto 10 ao punto 82 son beneficios fiscais, sin nada que salientar tampouco. No punto 83 damos conta da resolución do Servicio Galego de Saúde que nos concede un uso de manial de 5 metros do punto máximo crecida ordinaria do río Sar ao seu paso pola finca da súa propiedade en Conxo. Baixo este título tan especial significa que nos autoriza a seguir desenvolvendo a senda do Sar polo espazo das fincas do Sergas, que son correspondentes a Conxo, ata onde está ubicado máis ou menos o bosque do banquete de Conxo, que se desenvolveremos a través do Obradoiro de Emprego e Ecotur Xuvenil, para o que achegaremos 50.000 euros en custos de materiais, e a Consellería de Economía, Emprego e Industria os do custo de persoal, como viñamos facendo no desenvolvemento de todo este proxecto. No número 84 dase conta da solicitude. Informademe a min, non vou informar eu só, non? Que pasou? Ben. No punto 84 damos conta da solicitude dunha subvención á Xunta de Galicia para accións formativas dirixidas a persoas traballadoras desempregadas correspondentes a este ano 2017 ou o seguinte, o 2018. Non ten cuantía económica cuantificada porque non o que facemos é a solicitude dun número de horas de formación e que a Xunta encárgase de cuantificar e pagar. Son tanto para o centro de Arins como para o centro de Cerxa e son cursos de formación, digamos, moi variados. Supoño que tedes aí no resumen. No punto 85 tamén solicitamos subvención para a contratación de persoal técnico para actividades de formación, orientación e prospección de emprego para este ano 2017. Pedimos o 57,36% do custo total dese persoal, que en euros son 25.000. Punto 86, devolvemos a fianza da construción do Centro Sociocultural de Santa Marta, que por un importe total de 43.000 e pico euros. Punto 87, justificamos a subvención que nos concederan para reforzo do Servicio de Normalización Lingüística do ano 2016. No punto 88 damos conta da asinatura do convenio co Consorcio para os Fogos do Apóstolo, que son 220.000 euros. Logo, no aspecto das urxencias, no punto 1, é a aprobación definitiva da expropiación do dereito de ocupación da edificación do recinto do Colexio Lamas da Abade, no que rexeitamos as alegacións que se presentaron e damos por aprobadas definitivamente. Agora mesmo, a persoa que ten o contencioso ten aínda un plazo de 20 días para alegar ao respecto do prezo dese trámite, e a partir de aí se aprobaría definitivamente en caso de non aceptar as súas alegacións, e no momento que se fixera o pago efectivo desa indemnización, poderíase acceder ao inmueble. A segunda urxencia é unha proposta miña para iniciar o procedimento de exigencia de responsabilidades á adxudicataria do contrato de asistencia xurídica da corporación por presuntos incumprimentos parciais das súas obrigas. Isto refírese a dous casos en concreto. Nunhas contenciosos polo xuste precio dunhas expropiacións entre a Castela
na que se presentaron recursos a esas sentencias sin estar toda a documentación correctamente tramitada polo cal non se aceptaron os recursos non porque perdéramos na discusión xurídica, sino por defectos de forma, e iso supuxo un quebranto para o Concello de perto de 100.000 euros. E a segunda razón é porque a empresa non presentou un recurso para o que tiña orden asinada por min de presentalo con respecto dun contencioso que había ca Sociedade Mercantil Setex Aparquisa respecto das liquidacións do canon mensual da concesión dos servicios de hora, a pesares de ter esa orden recibida e confirmada para presentar recurso, non sabemos as razóns que non se presentou o recurso, co cal a sentencia converteuse en firme, creando un quebranto económico importante ao Concello. Entón, en bases a estes dous asuntos, e dado que a xudicataria tiña obriga de cumplir diligentemente cas súas obrigas, e ademais nos pregos ven que, aínda que esta concesionaria rematou o seu contrato o día 31 de decembro, o Concello ten un prazo de ata un ano onde pode comprobar que os traballos realizados se axusten ao prego e as obrigas que ten que asumiu ao levar ese servicio, pois esa é a razón que iniciamos este procedimento. Sabedes que desde o 1 de xaneiro recuperamos o servicio de asesoría xurídica para a xestión directa municipal, a pesar de multitude de críticas que dicían que iba a ser un servicio máis caro que o concesionado, pero, bueno, vendo estes resultados, pois é evidente que o servicio vai mellorar. Punto 3 das urxencias é unha rectificación dun erro de redacción do acordo da Xunta de Goberno do 23 de febreiro. E o punto 4, aprobamos, vou a ler exactamente como o título que non o sei, en relación á xestión do cobro da taxa de auga, por ubicar ustedes aí no resumen un pouco, no ano 2005 o Tribunal de Contas fixera un informe sobre a Coagés de aquela, sobre a concesión de auga, no que atopaba irregularidades importantes, e entre elas, e a máis salientable, é que o Concello non tiña nin coñecemento nin control ningún sobre os recibos que se emitían, sobre o que se cobraba, tanto na taxa de auga como na de lixo. O que vemos de aprobar ahora na Xunta de Goberno é solucionar iso. A partir de agora, xa está todo cargado e diligenciado informáticamente, teremos no Concello todos os recibos que se emiten a través de Viacua, e a maiores seremos nos os encargados de xestionar os recibos que pasan a executiva, é dicir, os que non se cobran no período voluntario de pago. Resumindo, moito maior control e moitísima máis transparencia nos recibos de auga e lixo, e sacar unha parte da xestión que estaba nos más de Concello, pasala nas más de Viacua, pasala ás más do Concello. E con iso, pois, damos por rematada a Xunta de Goberno, así que estou a vosa disposición. Que prazo se dan para facerse xa coa expropiación do Insisto, ahora ten 20 días a partir de que se lle notifique este acordo a persoa recurrente para facer un último recurso ao respecto do prezo. No momento que se estimen ou se desestimen ese recurso, hai que facer o decreto definitivo, hai que ingresar o pago dese prezo, e a partir de poderíamos sentar plazo. O noso compromiso ca Consellería para as obras de Lamas de Abade era o mes de xuño. Estamos en plazo para poderlo cumprir. Podes recordar exactamente a que se iba a destinar esas instalacións? Non, porque non o sei exactamente, algo que leva a Consellería de Educación. Entón non sei, e son obras da Consellería, non da Concellería, entón non o sei exactamente. Sempre me buscas a pregunta, Non, é que non recordo, pero busco. Alguna cousa máis? Quería preguntar sobre o tema no día do
Vamos a ver. Para acceder a vender libros na rúa, hai que facer é o que se considera venda ambulante e ten unha tramitación distinta ao que é a autorización de ocupación da vía pública para a exposición dos libros. Entón, depende como se tramite, teñen autorización oficial ou non para vender. Nada máis. Pois moitas gracias.